Falábase da erosión da imaxe pública de Israel e recoñecíase abertamente que un xenocidio non pode ficar sen resposta. Mesmo gobernos occidentais históricamente aliñados con Israel estaban a enfrentar ese debate e a facer pequenas mudanzas. A paz de Trump tiña como único obxectivo cortar esas críticas, non terminar coa agresión permanente. E iso foi o que conseguiu. Un mes máis tarde do teatro orquestado no Cairo, a grande prensa xa non fala de Gaza e os debates para isolar o sionismo vanse apagando. Os gobernos occidentais que foran obrigados a dar aqueles pequenos pasos adiante volven disciplinarse e tratan de normalizar as súas relacións privilexiadas con Israel baixo paraugas dos Estados Unidos. Inclusive, co foco afastado da Palestina, activistas e militantes da solidariedade comezaron hai unhas semanas a recibir indignantes sancións polas súas accións de boicot á la vuelta. Só a agresión e a ocupación continúan sen cambios. E como é posible unha paz real, a xustiza, a reparación e a reconstrucción se non se remata coa ocupación? Hoxe estamos mobilizándonos en casi 50 localidades do país cando se cumpre un mes da asinatura do mal chamado Plano de Paz. E imos seguir facendo, porque na Galiza non temos intención ningunha de abandonar a mobilización e a presión social aos nosos gobernos mentres non exista xustiza e paz verdadeira na Palestina. A mobilización non debe deterse, porque dificulta a renormalización de Israel. E isto é o que significa nunca deixar de falar da Palestina. Estas seguen a ser hoxe as nosas exixencias, a paz e a liberdade para a Palestina co seu Estado libre e independente do río Xordán ao mar Mediterráneo. Galiza con Palestina. Palestina vencerá. ¡Viva Palestina, Baby! ¡Viva!